Jorge. Sergio non. Jorge. Claro. Xa son 3 meses e ainda hai algún que segue chamando a Sergio. Sergio non estaría aquí, este privilexio simplemente para os novos. Presentar un festival de Nadal. Bueno, dar as gracias a todos por vir ao festival de que? Porque ano pasado non o coñecedes, que é o festival de... Moi ben, sabes o que tedes todo aprendido. Bueno, vamos ver se estamos todos. Os nenos e as nenas de artes están? Sí! Onde están, que nos vexo? A ver, máis alto. Aquí! Moi ben. Os nenos e nenas de Verdillo? Aquí! Moi ben. Nenos e nenas de Cances? Aquí! Nenos e nenas de Mirón? Máis alto, pequeniños, a ver. Eso é. Nenos e nenas de Rega? Aquí! Moi ben. Nenos e nenas de Sísamo? Aquí! Nenos e nenas de Verdillo con V? Ainda non sei eu se con B ou con V. A ver se a final de curso... Con B e con V non sabemos, E por último, nenos e nenas de Soane? Non está. Aí atrás. Bueno, as normas, as máis ou menos as saberedes todos. Por favor, pasillo central deixade-o libre. É hora de sacarlle partido a eses smartphones, a eses teléfonos de última xeración, a esas cámaras de vídeo con triple zoom X e demais. Non fai falta acercarse, xa o fai solo o aparato. Entón, este pasillo de aquí tamén libre, vale? Os móviles en modo avión ou en silencio para que non sone. E agardamos que o pasemos ben, porque estes nenos e nenas traballaron moito neste día, tamén as mestras e mestres do cole, en especial a mestre de música Marisol, para que pido un forte aplauso. Tamén hai unha sorpresa ao final, ao parecer, cos nenos de Soane, saberemos o que fan. E, bueno, si máis, presentarvos a primeira actuación, que son os nenos e nenas de Soane, coa actuación Buscando unha estrela. Un forte aplauso. E agora para a saída, que é máis difícil.